Vamos a comprar o pan a Olga. Veña. ¿A que sí? Que che da un pan moi rico. Vimos aquí desta panadería de Olga porque está moi guai, a señora é encantadora, fala mogollón e tamén, como sempre, está aberta todas horas, está moi guai. Si queres pan, Mateo? Si. Nando Maiseu, dicimos que a verdadeira alcaldesa do casco vello. Sí, dasme unha barra de pan desas que están aí, desas máis alargadillas. Desas. Que sí. Pois, en principio, hai ovos. Cuánto querías? Unha dúcia. Lleva un poquito, mañana te sale máis fresquito. Sí, pois dame media. Vale, perfecto. A ver, a Raquel, aquí tiene uns huevitos. Vale. Son pequeñitos, pero son moi ricos. Vale, eu creo que claro, que os barrios ao final facémolos as persoas. Que sí que é verdad que facer un entorno de edificios, de construcciones bonitas, zonas verdes, xardíns, todo eso é moi importante, pero claro, as persoas eu creo que son o máis importante. E realmente atoparse con veciños cos que de alguna maneira podas confiar, cos que poidas falar, cos que teñas alguna cousa en común, é moi importante. E eu creo que eso neste barrio, polo menos nos que nos tocaron a nos no edificio, a verdad que sí que o conseguimos, sí que o temos.